Hola, que tal, chavales? Fai unhas semanas, días, non sei canto, non sei cando vou subir este vídeo. Publiquei unha enquisa en Instagram preguntando se queríades verme facendo unha review das luces da Belgrado, acá máis coñecido como Vigo. E o resultado, pois, era de esperar, era un sí rotundo. E se fose un no iba a facelo igualmente, teño ganas de facelo en moto. Así que o que imos a facer agora é... Porque non vou a presentarme coa moto en Vigo cheo de luces sin nada, non? Adornada. Dentro a intro. A idea principal é a seguinte: vamos a por un pouco de luz, vale? Así, un plan, un pouco de luz por aquí, un pouco de luz por aquí e por aquí. Vamos, un pouco de luz así, por todo, sabedes? O básico, o que se pondría un pouquiño solo, Vale, estiveñe dando voltas e vou poñer unha caixa aquí de conexións. Vai salir un cable de alimentación, saldrá pola parte esquerda as luces de atrás e parte dereita tirarei un cable, a ver se podo metelo polo chasis, que saldrá aquí abaixo evitando calor, e para as luces da parte de adiante meterei tamén un fusible por se acaso, e un interruptor arriba que este máis accesible. Obviamente non podo quitar o asiento coa 2x3 que quere encender iso, saco aquí o colín e listo. Creo que pode ser. Entonces, veña, comezamos. Mirade como está o chan cheo de restos de cinta de doble cara, madre mía. Cruzu, que tal estás? Xa montei o laterales dereito e montei no de... a electrónica é mellor non mirar pa ela. Está aí todo feito un cristo, sin atornillar aínda, pero, vou parar a música, espera. Estades preparados para mirar isto? Non se mira nada, non? Pero de repente, ¡pam! Oh yeah! Como mola! En persona mola máis, está preciosa. Estou mortísimo. Mira, as 12. Levo dende as 5 da tarde coa moto. Levo unha xornada laboral coa moto. Estou moi canso, vale? Están todos os neóns montados. Ainda así faltan os puños que levan luz tamén. Pero bueno, non será hoxe, será mañá, supoño. O que si vou a probar agora é a parte de atrás. Esta parte así, que vai por aí. E esa que vai por alá. Non o vin aínda. Así vou a apagar a luz. E voulle dar a ver que... Oh yeah. Esta vista dende aquí, tela, Mamá. As curvas, chaval. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. ¡Vamos! ¿Qué tal? Bueno, que tal nada, vi desde da parte anterior do vídeo, así que non hai nada que preguntar.
Bueno, o prometido débeda, así que imos a Vigo a ver as luces de Nadal. ¡Comenzamos! ¡Pa! Mirad como lle afecta a velocidade dos cornos. Camino Rita Sabanero, camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Espero non verme coa Guardia Civil. En serio, porque como me miren coas luces encendidas van a decir pare usted aquí. Vale, aí atrás estaba o tráfico co coche. E agora aquí solen estar na rotonda. Credes que me pararán, que non me pararán? Eu por si acaso vou poñer isto recto. Subimos unha para que sonen menos. Non quero chamar a atención. Aí vai. No, chaval. Por mi má, chaval, teña a moto feito un puto cuadro. Vale, observemos. Ay, qué bonitas. Mira. Y ahora hacia aquí. Mira. Y hacia ahí. Vale, estamos en Gran Vía. Gran Vía, como me gusta chamarlle. Gran Vía nesta parte. A ver, a parte dereita xa dixeron, pa que? Os árboles sin podar, a casa sin facer, adornaron o centro. Cada vez que miro a luz azul, xuro porque me poño nerviosísimo, o sea. Adornaron o centro e nada máis. E son adornos ben pequenos, joder. Deixáronse todo o presupuesto da outra parte, claro. Non me dará conta do carril moto. Vale, entramos na vía principal de Gran Vía. Buah, como molan estes, mirades o efecto que fan. Están chulísimos. Non se pode. Bueno, pois este é o regalo. Mira esa bola. Agora imos por Policarpo, se mal non... Buah, chaval, alumbran que te cagas estas luces. ¡Mamá! Vale, pois nada, como está todo puto tráfico desviado, vades ver hostias. Vale, este era o muñeco de neve. De nove. No, muñeco de nove. Que tiñan antes o ano pasado na Praza de Compostela. Que peligro. Que tampouco se pode ir para ali, sorpresa. Excepto residentes, hotéis e transporte. Bueno, pues nada, total, como non podo ir para ali por fondo, vamos a ir por aquí. E aquí. Bueno, polo menos miramos estas, son bonitas. Alcalde máis votado de universo, que entrou xa Pablo que enemi a Castrelos, que entre puxo carnaval Vigo de Janeiro, Abel presidente para que puedas poñernos. Música y luz, música y luz, música y luz, música y luz, música y luz. En tempos de pandemia, o que sería lóxico é que non tiveses tantas zonas peatonais e puidese ver dende o coche as luces, pois non, todas as rúas cortadas. Como iso? A ver, explícamo, caballero. A ver, o lógico sería fomentar ambas cousas, non? Obviamente, pasear queremos todos, pero oye, dende o coche tamén se poderían ver, ou dende a moto. Mima, chaval, vou ser o puto centro de atención de todo Redondela. Ai. Canten as mellores cualidades de toda a humanidade para aportar a vara da cidade. Salve a Abel, de todos eres o máis grande, desa mellor iluminación de Navidade. The light, the music, happy
que contarche que hai algo que non temos. Faltanos algo importante no barrio. Non falo nin de fontes, nin de parques, nin de bancos. Falo de algo que o deixe to fresh. Un seto con forma de tiranosaurio rex. A ver, cada 500 metros, 1, 2, 3 dinosetos. Cada 500 metros, 1, 2, 3 dinosetos. Cada 500 metros, 1, 2, 3 dinosetos. Cada 500 metros. A ver, a ver, a ver, a ver. Adrián, Adrián, onde vas cunha 600? Deberías empezar cunha GT 500.